A Praza de España de Ribeira converterase esta fin de semana no espazo perfecto para degustar diversas especialidades de peixe e marisco. A Feira Gastromar abriu as súas portas este mediodía coa inauguración a cargo de diversas autoridades, entre elas o conselleiro do Mar. Trátase de poñer o noso produto en valor, porque realmente ten moito valor e falamos de un produto de calidade, un produto do mar que se pode identificar absolutamente coa nosa identidade, coa identidade galega. E vai na línea do noso, como dixen antes, do noso proxecto de Galiza Sabe Mar, en donde ademais estamos a distribuir e estamos a difundir as nosas 4 gastrofurgonetas por todo, non solamente por Galicia, sino por España adiante. E eu creo que esta festa de Ribeira vai, como repito, en esa línea, na línea de poñer en alza o noso produto, un produto que temos que seguir facendo posible para que a xente o consuma. Precisamente a posta en valor dos produtos do mar é o que busca esta iniciativa, especialmente daqueles peixes como o lirio ou a sardiña con gran presenza na lonxa de Ribeira, pero que apenas se teñen en conta na alta cociña. A parte de ter ese motor económico que é a lonxa de Ribeira e toda a ría da Arousa, pois faltábanos esa pequena posta en valor dos nosos produtos pesqueiros, sabendo que son degustados en prácticamente todo o mundo, non? Da lonxa de Ribeira parten de todo tipo de especies a todas partes de España, de Galiza e de Europa, non? Polo tanto, temos tamén que saber valorar dentro do Concello de Ribeira os nosos produtos pesqueiros, os nosos produtos marisqueiros. Actividades como esta pois supoñen esa posta en valor, non? Ata o domingo, os visitantes poderán degustar sardiña e lirio en innovadoras propostas, así como mexillón á vinagreta e en empanada, navallas, ameixas e nécoras.